Ola, vos días, benvidos e benvidas a Porta Pechada. Meu nome é Isabela e eu vou falar un pouquinho da figura de Manuel Colmeiro como un dos artistas máis representativos do Movimento Renovador. Estamos na terceira planta, no terceiro andar, do sexto edificio do Museo de Pontevedra. Estas dúas primeiras salas, a primeira e a segunda, están adicadas inteiramente a figura destes artistas que introduciron as novidades estéticas do, da Europa daqueles anos, dos anos 20 e dos anos 30. Os artistas máis relevantes pois serían, como dixemos, Manuel Colmeiro, Carlos Maside, Arturo Souto, que están nesta primeira sala e na segunda teríamos obra de Manuel Torres ou de, ou de La Xeira. Estas obras dan pé tamén para falar en futuras ocasións de, de outros artistas que temos entre as nosas coleccións e que tamén introduciron vanguardas como poderia ser Maruja Mayo, Granel no surrealismo e Urbano Lubris. Música A continuación, vamos a hablar un poquito de la obra Suntando Follas o Apañando Follas de Manuel Colmeiro. Esta obra data de 1928. un ano importantísimo para a eclosión das artes galegas. Non? Precisamente neste ano é eh, cando Alfonso Daniel Rodríguez Castelao convence a Manuel Colmeiro para que se presente as, as becas, as pensións que outorgaba a Deputación de Pontevedra a todos aqueles artistas que querían estudar ou que querían culminar a súa formación fora das nosas fronteiras. Bueno, nesta obra de Manuel Colmeiro concentrase moito dos elementos ou das esencias que eleva a pintura, non? Eh, Manuel Colmeiro, non o dixen, el nace en Margaride, en Terras do Interior, en Chapas, a de Margaride, cerquiña de Silleda, en 1901, un 7 de agosto de 1901, marcha con 12 anos a Arxentina e cousa curiosa daquel período arxentino non conservamos absolutamente nada da súa obra. El, moi pouquiño, el decide, antes de voltar a Galicia, facer un expurgo, queimar toda esa obra que elaborara, que fixera en Bos Aires, e eh, isto pois, a, di moito da personalidade de Manuel Colmeiro. Non? El quería manterse fiel á esencia nacionalista galega. Ben, pois, como vos dicía, en, en, eh retorna en 1926, perdón, en 1925, retorna eh a Galicia e estes anos entre 1928, de cando data esta obra ata 1931 serán fundamentais, serán esteciais non só na obra e na carreira pictórica de Manuel Colmeiro, senón a nivel pois de toda a cultura, non, e toda a intelectualidade galega da aquel momento. Eh Nestas obras o que se facía era intercambiar, non? Estes artistas marchaban a estudar fora, no caso de Manuel Colmeiro eh, recibiu tres anos seguidos estas asudas, estas pensións, estivo en Madrid, estivo en París, estivo en Barcelona, e a cambio estes artistas pois serían unha obra. Moitas delas pois, se están aquí expostas no Museo de Pontevedra. Bueno, como vos dicía, na, na obra Asuntando Follas ou Apoñando Follas, pois concéntrase un pouco o que son os elementos definitorios da obra de Colmeiro. Nunha entrevista que lle fan a Manuel Colmeiro, el recoñece que estes elementos esenciais da pintura non só de Colmeiro, eh? senón os elementos esenciais da arte galega serían estes, pois o que o clima, a atmósfera, Eh, por outra banda, a paisaxe tan propia nosa, non? E por último, o que son as súas entes que lle outorgan esta personalidade a nosa a nosa pintura e a nosas artes plásticas. Ben, todos estes renovadores non únicamente Manuel Colmeiro, senón todos eles, Carlos Maside, este Arturo Souto, Manuel Torres, Laseiro, introducen esta renovación na arte galega pois desde a tradición máis sólida. Non? Este Manuel Colmeiro inspírase nas terras de Labradío, de Margaride, de San de Margaride, de Chapa, do interior de Galicia, inspírase nas paisaxes desa Galicia rural. Estas obras, tanto xuntando follas como o resta das paisaxes que vemos aquí expostas de Manuel Colmeiro, pois transmiten esa quietude, esa tranquilidade, esa paz que únicamente podemos topar en moitas das nosas paisaxes do interior. Non? Por outra banda, esta A atmósfera envolvente, este clima, esta, este azul que parece cargado de humidade, estes grises concentrados e ese rosas pastel pois gala nuño os define en colmeiro como a representación do fobista por excelencia, non do fobista galaico por excelencia. Bueno, en otra ocasión pues podríamos hablar de más obras de Queredes, de más obras de Manuel Colmeiro o el esimo Obras de Queredes de Carlos Baside o de Arturo Souto. Esto dará nos pés, sirve como colofón Manuel Colmeiro para abrir esta puerta pechada.